Stop motion, que estamos a traballarnos e digamos para avanzar, non? Porque todos os primeiros meses, por exemplo o primeiro trimestre, fixemos pouca grabación e estivemos aprendendo moito, a verdade que é moi enriquecedor todo o que levamos aprendido. O Ministerio de Política Territorial aprobou os proxectos de investimento do Plan FELS na Estrada. Agárdase que en próximas datas se reciba o visto bo para os proxectos de gasto social. O plan de investimentos da Deputación de Pontevedra chega a máis de €500.000 aos concellos de Dozón, A Estrada, Forcarei e Lalín. Para a Estrada, a cifra ronda os €300.000. O delegado do Goberno de Galicia, Antón Louro, e o director da liña de alta velocidade Ourense-Santiago, Carlos Díez, asistían hoxe ao cale ao final da excavación no avance do túnel de Ardilleiro, pertencente ao subtramo Silleda-Vedra-Boqueixón do eixe Ourense-Santiago do corredor norte do tren de alta velocidade. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.